O Porto das Redes, crisol de séculos de cultura mariñeira que o paso do tempo foi borrando e que temos a obriga de recuperar. Aparellos, cabrias e lanchas na pequena enseada da ría amosan nas antigas fotografías como era a vila nos primeiros anos do século XX. Entón a vida dos redeños transcorría alén do mar e na ría de augas quedas e suave brisa. Imaxes de onte e hoxe amosan o porto de Redes como o viron os nosos antergos e como o vemos nós. Moito no Redes de hoxe lémbranos a antiga vila, pero as lanchas de vela xa non están, os aparellos xa non se secan coa brisa e o sol e as cabrias desapareceron da ribeira. Pero o porto de Redes segue sendo unha vila mariñeira respetuosa co seu pasado, grazas aos traballos que se fan na agrupación instructiva de Caamouco, como imos ver a continuación. O día amence con néboa. Os traballos de preparación da festa comezan na tenencia co carrexo de mesas, cadeiras, grellas e outros utensilios ao Pedregal. Os directivos da agrupación se afanan neste traballo entre bromas, chascarrillos e bo humor. Encher a furgoneta, levala ao Pedregal, volver a enchela e levala varias veces máis foi o primeiro traballo. Uns foguetes para comezar a festa son necesarios. Estoupan entre a néboa e escóitanse na vila anunciando que a festa está en marcha. Aparca onde queiras, que estás na túa casa. As sardiñas chegan. Oliva as trae no seu coche dende a Coruña. Aí veñen as sardiñas fresquiñas. Ai, caramba, aí. Sardina fresco, eh. Punta en blanco, Buenos días. Buenos días. ¿Qué tal? Aquí estamos. Que vos ando sempre mal, eh? Que la niebla, había chungo también. Uf, me tuve que tomar dos Eso será. Sí, xa, porque levamos facendo outras cousas. Venga, vamos. Allí para. Oye, de dentro. Como allí? Pero salen guapas, salen sempre igual, sabes? levamos palacios. Las vamos levar pa No, no. Ui. No, mira, vamos quedar aí. Eu aí vinos aquí. Salarlas No, aí. hombre, que vayan al calor. Comeza a descarga e os expertos na preparación das sardiñas comezan un dilixente traballo de salgado. Así a sardiña tomará a textura e sabor que a caracteriza e a fai tan saborosa. Ai, si, as saladas a mí me gustan. A ver, oíste, son ayer, sabes lo que te digo? Que no. Ai, que bueno. Me levanté doblar. Se te pasa, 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 pasa. Vou buscar un cuchillo para sal. Claro. Pasa que se te dé. Pois logo pasa todo o rato. Igual, igual paso. Hola. Hola. Ai, que dá mucho dolorciño. A festa é unha festa dos nenos que poñen unha nota de cor e alegría polas rúas da vila coas cores azul e branco das súas roupas. Momentos da montaxe dos postos de artesanía e da infraestructura prevista para unha adecuada atención ao público. Todo estudado e disposto. Nada queda á improvisación. A directiva coñece ben o que cada un debe facer e como facelo. A tranquilidade invade as rúas e prazas da vila, preparada para volver a sentir como a tradición volve a xuntar aos veciños para honrar a memoria dos mariñeiros da ría. Os foguetes son na nosa cultura a chamada para que comecen as celebracións nas vilas. Adiante entón os foguetes. Ah, despois, isto ten que dar moi bomba, eh? Estamos camaradas, pero... Chegan os gaiteiros que coa súa música nos acompañan durante a mañá. Unha gaita, un son, e o silencio se rompe para deixar paso ás sensacións que nos espíritos sensibles produce benestar e gozo. Entón, a gozar. Xa! Caminar máis para adiante. Vale. Ves, Elisa. Se vas subir. Os nenos e nenas reúnense na rúa do medio para cargar os aparellos do xeito ao lombo e levalos da adega ao peirao, como facían os nosos antergos. Ilusión, responsabilidade e participación poñen todos neste momento, aínda que non coñezan o significado do que fan. Non sei se ao mirar esta película se entenderá o significado desta celebración chea de cor e de música, na que uns disciplinados nenos escenifican coa súa participación, acompañados dalgún familiar, escenas que no pasado formaban parte da vida de cotío na vila, para garantir o sustento das familias baseado na pesca da sardiña. Tiraros más, tiraros más. Tiraros más. Así. Espera un poquito por aí. Espera. Pues loco deslocado. Esto pesa más. Da Cabria. A cabria, bueno, é feita de madeira que vai hacia Cabria. Imos a ver en pouquiños minutos xa como se escenifica un ano máis. Sube. Venga, ahí. Muy bien. Ahora, más rápido. No te subas. Bueno, hai que aclarar que son mariñeiros e mariñeiras, eh? A mariñeira Elena, son mariñeiro A cabria infantil, Ernesto. que en anos anteriores utilizouse para que os cativos xogaran nela, este ano pasa a ter protagonismo. Estaba previsto que subiran á cabria seis cativos, O instructor nenos e nenas, Ernesto pero está unha dando aí dificultade motivada polo moito calor que facía no Pedregal só permitiu que subiran Os que Antón e Pau. asistiron asiduamente á preparación para poder facer seus nenos e personas que é especial. É que esta semana avisouse que ás 11 da mañá había varios días que tiña que ir á tenencia a amplificar, a aprender as outras que se presentaron. Os que asistiron asiduamente á preparación para poder facer o que fan agora. Nas o León Perello. Bueno, as cabrias en Redes antiguamente estaban aparello. Bueno, as cabrias en Redes antiguamente o porto marítimo de Redes estaba cheo de cabrias. Pensamos que de aí pode vir o nome de Redes. Desde marzo de aí onde máis que Redes. Vendo palmear con ilusión a Antón e Pau os aparellos e observando o apoio que reciben do público presente, pódese pensar que esta manifestación etnográfica de cultura galega do mar ten o futuro asegurado. Ao. Mourón das Penelas e a Pousada do Mariñeiro, que colaboran tamén para que esta festa poda levarse a cabo ano tras ano. E xa van 12 edicións, e as que quedarán, as que quedarán. Acabamos de ver aquí esta recreación cos máis pequenos, e xa decía eu antes que supoño que en poucos anos. Ana, de forma espontánea, cun mulido e paxe na cabeza, sumouse á festa aportando a imaxe dunha vendedora de sardiña. Xa temos a redes de embarcación. Fresquiñas, eh? Xito fora de verdad, dende Moi o caras. porto. Van moi Xa caras, viñen para o mar. Andan escasas. Rematado o acto da cabria infantil, os aparellos chegan ao peirao e son embarcados e estibados na popa das lanchas. Comeza o acto principal no que se colgarán os aparellos do xeito na cabria do porto. As lanchas, cheas de cativos que queren ver como se colgan os aparellos en primeira fila, coas redes a bordo dispóñense a achegarse á cabria. Dúas novas ideas impleméntanse este ano para colgar os aparellos. A primeira, reducir o tempo de colgado aumentando o número de persoas na cabria, e a segunda, facilitar a participación feminina por primeira vez. Enrique fai soar a buxina para traer á memoria do público o son que nos días de néboa escoitábase na ría e no porto cando chegaban as lanchas cargadas de sardiña, despois de pasar a noite no mar, para vender. De la As lanchas retornan ao peirao e remata o acto principal da festa. Unha vez máis, representouse un anaco da cultura mariñeira do Porto das Redes, co apoio e agarimo da moita xente presente no Peirao e no Pedregal. A ver, Miguel. Que? Unha breve exhibición da modalidade de xinguir, coa que os nosos antergos mariñeiros movían polo mar as gamelas, vai ser o broche de ouro que van a poñer uns rapaces que gozan do mar no Porto das Redes. O Peirao e o Pedregal, os nosos lugares de lecer e permanente contacto dos veciños co mar, hoxe vístese de festa. Os postos de artesanía e as terrazas dos bares son os elementos que acollen a xente que nos visita. A dilixente directiva da agrupación traballou e traballa na xestión do día coa gran experiencia dos anos de actividade permanente a prol da cultura de Camouco. Máis de 32 anos. As sardiñas, aquelas que Higinia, con voz potente cando camiñaba carreteira arriba co paxe cheo de sardiñas na cabeza, cantaba: sardiñas da ría da música, que veñen fresquiñas, van poñer no fuciño un cheiro de mar, e no padal, o sabor único da sardiña que molla o pan. Sí. Duramente. Xa logo vale. Esperamos aquí. Porque casi máis, damos a volta. Ah, bueno. Jean, ils bossent pour trois, là. Mureniña bonita, donde te los teus vestidos? Costureiriña bonita, donde te los teus vestidos? Teño eu xa guardados, ya si, ya non, para poñer os domingos. Teño eu xa guardados, ya si, ya non, para poñer os domingos. Costureiriña bonita, dime donde te la cama. Costureiriña bonita, dime donde te la cama. No culeiro das galiñas, ya si, ya non, nunha presiña de palla. Un peligro, tú, eh? No culeiro das galiñas, ya si, ya non,. Nun carballo da illa do máis alto ramalliño. Nun carballo da illa do máis alto ramalliño. Atendieron ya. Teño na hucha guardada peixillo para comer o domingo. Teño na hucha guardada peixillo para comer o domingo. E agora, costureiriña, así, o teu amor acabouse. E agora, costureiriña, así, o teu amor acabouse. Non me buena idea. Dime una sola. Alguén quere solo unha? Ernesto, Eu creo que xa comiche. Eu creo que le ha quedado unhas sardinas que a todos nos gustan moito. Bueno. Pero es un placer. Vamos. Oye, unas palabras de los murcianos. A ver, ¿qué se le ocurre? ¿Qué hacemos? Un beso, que es lo más bonito que podemos hacer. Hombre, muy chulo. Y de redes de toda la vida, ¿eh? Aquí. Ya no somos murcianos, ya somos de redes. Pero muy bien, con mucho respeto a la tradición y todo a redes, lo he dicho, digo, ni un motor arrancado. Qué bonito, O sea, ¿verdad? toda la... La ceremonia se ha mantenido. Sí. Oye, y perfecto, perfecto. Muchas porque gracias. Lo estaba hablando con Con las olas y todo. Porque además salta generaciones, o implicas a los pequeños o, Eso cuál es mejor que tienen los o esto no hay forma. Implicar a los Entonces, los pequeños, Ernestito y Elba, que se peguen ahí y que quieran. Yo creía que había 20 chavales Eso, o 25. O sea, los niños, se han montado el padre en barco, está detrás, que le toca Oye, y al final y calentarte la cabeza, y te voy a comprar los zapatos y los pantalones, y te va a gustar esto. Y fenomenal que Elba llore, porque no se ha subido, porque es que ella quería participar. Es precioso, es precioso. A directiva da Agrupación Instructiva de Caamouco agradece o apoio recibido dos veciños pola súa asistencia e colaboración nos actos da 12ª Festa da Cabria. Un ano máis, a tradición volveu á Cabria do Porto, da man da xuventude da vila, para pouco a pouco ir consolidando un futuro de rexurdimento e respeto ás nosas tradicións e cultura do mar. No vindeiro ano, estaremos de novo xuntos e coa mesma ilusión. Ata entón, moita saúde e traballo. A directiva. Edición Ernesto López Naveiras. Colaboran na festa Concello de Ares, Bar O Peirao, Bar As Xemelas, Bar A Pousada do Mariñeiro.